Dous átomos de hidróxeno xúntanse con un de oxígeno para dar lugar a unha molécula de auga. As moléculas xúntanse entre sí para dar lugar a partículas de auga microscópicas. As partículas xúntanse para crear pingueiras. E as pingueiras xúntanse para dar corpo a grandes proxectos nos que, como non poden ser doutro xeito, a auga é vital. Dous átomos de hidróxeno xúntanse con un de oxígeno para dar lugar a unha molécula de auga. As moléculas xúntanse entre sí para dar lugar a partículas de auga microscópicas. As partículas xúntanse para crear pingueiras. E as pingueiras xúntanse para dar corpo a grandes proxectos nos que, como non poden ser doutro xeito, a auga é vital. Dous átomos de hidróxeno xúntanse con un de oxígeno para dar lugar a unha molécula de auga. As moléculas xúntanse entre sí para dar lugar a partículas de auga microscópicas. As partículas xúntanse para crear pingueiras. E as pingueiras xúntanse para dar corpo a grandes proxectos nos que, como non poden ser doutro xeito, a auga é vital.